fiscal que vostedes anunciaron a bombo e platillo que non fai máis que agravar a desigualdade, este modelo desigual, non toca a loita contra o fraude fiscal. Non toca a loita contra o fraude fiscal. Vostede perseguen, e a Triga persegue en maior medida e castiga en maior medida, exerce máis presión sobre o pequeno fraude, tal e como explicou neste Parlamento o director xeral. 86% das operacións e das cantidades recaudadas foron para operacións de baixa complexidade. E simplemente, con un razonamento moi lógico do director xeral, de que é moito máis fácil perseguir a unha persoa do común que perseguir as grandes tramas dos grandes patrimonios. É evidente, pois claro que sí, pero nesos grandes patrimonios se atopa, segundo os datos dos técnicos de Facenda, 80% do fraude fiscal. E vostedes adican o 80% do seu esforzo a perseguir o pequeno fraude, incrementando xa a desigualdade da propia, xa fiscalidade. Señor, só por un exemplo, mentras cada vez os cidadáns do común pagamos máis impostos a través de impostos indirectos, o señor Amancio Ortega acaba de declarar 961 millóns de euros de dividendo, 2,63 millóns de euros ao día. Claro que a titularidade destas accións e das sociedades patrimoniais é de sociedades patrimoniais. Claro que Facenda non tocou, ao Ministerio de Hacienda non tocou as ICAPs, nin tocou os instrumentos que fan posible que este señor pague menos impostos, este señor e outros como a él, non? Falando tamén dos empregados públicos, vostede falou de que consolidamos empregados públicos, non son os datos que nos temos. O que vostedes van é hacia un modelo onde se lle recurta aos traballadores, aos funcionarios, e en cambio non lle dou prendas en premiar aos cargos que vostedes nomean a dedo. Ese sí que poden ganar grandes soldos. En definitiva, creo que xa me queda pouco tempo. Un minuto e 30. En definitiva, o señor Feijóo chegou vendendo fama de bo xestor, de xestor austero, e os datos económicos nos fan ver que nada máis lonxe da realidade. Como non teño moito tempo, aquí hai unha táboa da evolución do balance do goberno do Partido Popular dende a súa chegada. E a verdade é que a min califico como verdadeiramente preocupantes ou dramáticos estes datos. No 2009, a poboación total de Galicia era 2.796.000 galegos e galegas. No 2014, 2.747.000, menos 48.000 habitantes deste país. Eu non sei se para vostede, pero xa hai economistas que din que este é o principal problema económico de Galicia. Activos, había 1.331.000 no 2009. 2014, 1.279.800. Baixou un mes menos 3,87%. Ocupados de 1.170.000 a 982.000. Unha destrución de emprego de máis de 180.000. O gasto medio do fogar reduciuse de 28.982 a 26.088. Os tanto por cento de fogares con dificultades para chegar a fin de mes incrementouse do 60,80% ao 71,40%. A débeda pública, xa o dixen, xa incrementou, etc. E os orzamentos destinados ao servicio da débeda pasou dun 3,34% ao 20,55%. Non teño tempo para máis, pero ese é o balance do goberno do Partido Popular, incapaz, e na segunda parte da intervención falarei, incapaz de artellar políticas de desenvolvemento dos sectores productivos, dos sectores industriais, incapaz de manter capacidade financeira propia, protagonista de destruir a capacidade do sistema financeiro galego para promover creación de industria, que decapitou a producción industrial deste país nos últimos anos. Por tanto, vostedes, a estas alturas da legislatura, xa non lle quedan máis coellos da chisteira que sacar. Falan de plans estratégicos de futuro, pero un goberno que leva 6 anos xa non pode xulgárselle en base ás promesas. Hai que xulgálo en base á realidade actual. E a realidade actual é ben preocupante, producto das súas decisións económicas que levan este país á mengua e ao envellecemento. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Grupo Parlamentario Socialista, señor González Santín.